Xan Leira recolle as súas memorias familiares da represión franquista na exposición 807/36, Memorias gravadas. A mostra pode verse no Museo do Gravado de Artes. A arte segue a ser a protagonista da fin de semana e o venres pola noite inaugurouse unha nova exposición no Museo do Gravado de Artes. Nesta ocasión, Xan Leira presenta 42 estampas nas que recolle as súas memorias familiares na época franquista. O título da mostra é 807/36, cifra coa que fai referencia a un número de expediente do xuízo por rebelión militar contra Agustín Leira e Flora de Dios, avós maternos do artista. Eu son fillo e neto, evidentemente, de represaliados, pero son fillo de Flora Leira de Dios, que mamou a represión sendo unha nena de 6 anos, ela e os meus tíos Maruja e Agustín, e, polo tanto, todo o que eu son o debo a eles, e todo o que eu son, de unha ou outra maneira, está expresado nestas paredes. Eu son un militante da memoria, son un militante vinculado con todos estes valores e, evidentemente, estou moi satisfeito, moi conforme, porque isto é un chanzo máis na miña trayectoria. Como produtor, creador, artista novel no ámbito do gravado e defensor duns ideais democráticos e antifascistas que lamenta que na actualidade estean cuestionados. E creo que todos nos temos que comprometernos en defender os valores que todas estas persoas defenderon, inclusive coa súa vida, que teñen que ver coa liberdade, coa emancipación e co benestar das persoas. Esta obra nace do maltrato, que sufriron todas estas persoas e que eu descubrín unha tarde rematando unha película cando empecé a ordenar todo o material documental que había utilizado. O crítico de arte Carlos López Bernárdez felicitou a Leira por este traballo no ámbito do gravado onde segue a recoller vivencias da represión franquista tras anos de facelo no mundo audiovisual. O resultado o que me parece que é absolutamente conmovedor, no sentido de que é un traballo que, por un lado, comunica de maneira extremadamente intensa, é dicir, algo que a arte ten que suscitar, é dicir, o elemento emotivo. Por outro lado, ten un enorme rigor formal, combina de maneira moi intensa os elementos emotivos e os elementos formais. Aquí estamos perante un tipo de vidros cargados de memoria, é dicir, de cápsulas que nos comunican de maneira moi especial, que nos lembran, ¿no?, o pasado, que nos queren concitar a un sentido reflexivo, non? E eu creo que todo ese conxunto de valores fai que esteamos, eu creo que nunha exposición ten unha calidade de fondo e formal intensísima. O alcalde de Ribeira e presidente da Fundación Museo de Artes do Gravado, Luís Pérez Barral, destacou a conexión que ten a exposición coa actualidade. En esta obra, as propias pezas falan de memoria, falan de loita, mas tamén de dor ou de esperanza. A través das distintas técnicas, como a fotografía, o gravado con ese papel que xa comentaba Xan como era, e tamén a través do vídeo, porque se vos fixades, debaixo de cada peza hai unha cartela cun código QR, pois a través deses códigos podemos entender as vivencias do pasado e como se utiliza o poder e as súas formas de opresión para amedrentar, para acabar con certas ideas políticas no seu momento. Vivimos momentos de cambio, momentos de inestabilidade, onde hai ou abrollan eses discursos de odio, de intolerancia, que volven a gañar forza. A mostra chegou a Ribeira logo de estar exposta en Cangas, lugar onde tamén foron estampadas as pezas que integran a exposición 807/36, Memorias gravadas. Quero dicir que Xan Leira é un creador recoñecido no ámbito audiovisual galego, que agora topou no gravado un medio novo para expresar os temas que sempre lle inquietaron. A súa experiencia na produción de documentais sobre a historia de Galicia outorgoulle unha perspectiva única na obra gráfica. A súa sensibilidade para rescatar e representar a memoria histórica traduciuse nesta serie de gravados cunha forza emotiva e testemunhal. Eu a verdade é que técnicamente non teño a capacidade de valorar o arte de Xoán, que non dubido da súa calidade,
pero sí que admiro moito nesta obra que, como todos dixeron, é conmovedora, é dura e, ademais, é unha obra política e actual e non fai falta ser un crítico de arte para darse conta. É algo que o ves e xa che transmite toda a mensaxe. E a min eso nunha obra me parece absolutamente admirable e a veces se cadra o máis valioso. Xa que, como afirmou o fundador do museo, Javier Expósito, a cultura é unha parte esencial no camiño cara á paz. La cultura es ese camino tan importante que nos lleva a que seamos capaces de entender que si hay luchas y si hay guerras no vienen a cuento y que tenemos que defender como vehículo, lo decía el otro día, en otro sentido, defendiendo al rural, como vehículo de integración para todos, que la cultura cada día sea más presente en todas las casas, en todas las familias y en todos los lugares. La guerra, tremendo. Como persona de la edad me tocó vivir la guerra en dos partes, ¿no? He tenido primos represaliados por la guerra civil y otros primos que vivieron en el bando nacional. Los primos represaliados en la guerra civil eran precisamente gallegos, ya no vive ninguno, represaliados por el general Franco. Y bueno, son cosas que suceden y que lógicamente tenemos que evitar. A exposición 807/36 de Xan Leira permanecerá no Museo do Gravado de Artes ata finais de marzo.